se justifican os recortes que estamos a sufrir e que máis sufre este recorte son as clases baixas e medias que provocan tanto sufrimento, sempre se nos di por parte dos gobernantes que non hai cartos. É certo que non hai cartos, pois nos decimos que iso é mentira. Sí que hai diñeiro. O que pasa é que neste país, que non ten, prácticamente non paga impostos e cada vez paga menos impostos. A fiscalidade deste país e as modificacións sucesivas dos últimos anos só están conducindo a unha cousa. Os ricos, que cada vez son máis ricos, cada vez pagan menos impostos. E os traballadores, que cada vez cobran menos, cada vez sufren máis, cada vez soportan máis a carga impositiva. A carga fiscal sobre rendimentos do traballo pasou de 2007 a 2012 do 72 ao 85%, mentre que as rentas do capital, as cargas sobre rentas do capital pasou do 28 ao 15%, a inversa. Ainda que a masa salarial perde peso con respecto ao capital, na aportación de impostos a evolución é a contraria. Non é casualidade. Parece que para arrecadar máis só existen os impostos indirectos, os máis regresivos e os máis lesivos para as clases medias e baixas, como tamén demostra o proxecto de orzamentos deste ano 2014, onde o Goberno da Xunta presenta unha subida da imposición directa de 1,30%, pero en directa faino 5 veces máis, o 6,44%. Parece que para recadar só existe o IBE, o imposto máis regresivo, ou o imposto dos carburantes, etc. Nunca se plantexan outras alternativas. Na memoria tributaria do ano 2011, os datos poñen de manifesto que a recadación fiscal procede fundamentalmente dos rendimentos do traballo persoal, asalariados e pensionistas. O 44% do total recadado pola Administración Tributaria Estatal en Galicia procede de ditos rendimentos. E o 94% do recadado por IRPF procede de traballo persoal, mentre se reduce proporcionalmente as aportacións dos rendimentos do capital, das actividades empresariais ou profesionais como o imposto de sociedades. Para nós, estes datos poñen de manifesto a necesidade de modificar radicalmente unha estrutura impositiva que grava especialmente as rentas do traballo e o consumo, mentras mantén paraísos fiscales e grandes buratos de ilusión e evasión fiscal como son as ICAs, amparando o fraude fiscal das grandes fortunas e sociedades patrimoniales. Nunca se nos plantexan outras alternativas, como crear impostos sobre as transaccións financeiras, subir impostos ás ICAs, ou dedicar máis recursos á loita contra o fraude fiscal. Segundo os técnicos de Facenda, no Estado español, o fraude fiscal ronda os 89 mil millóns de euros anuais. E o 72% é responsabilidade das grandes fortunas. En cambio, eles mismos, estes técnicos de Hacienda, denuncian que o 20% dos recursos que dedica a Hacienda é para este 72%, mentre que o 80% dos recursos se adican ao pequeno fraude, o que se chama o fraude do fontanero. Ben, por estas dúas cuestións fan que cada vez se ingrese menos dinheiro nas arcas públicas e cada vez os ingresos sexan máis os que aportamos as clases medias e baixas. Son dúas cuestións, as medidas fiscais e, por outra parte, a loita contra o fraude. E a nosa proposición non de lei vai destinada a tratar de mellorar esta segunda cuestión. Ponemos un exemplo na nosa exposición de motivos moi importante e moi significativa neste país, que creemos que é un exemplo que reflexa o modus operandi destas grandes fortunas e destas sociedades patrimoniais, como fan os entramados para poder eludir o pago de impostos. Hai uns meses deuse a coñecer unha sentencia da Audiencia Nacional de 21 de marzo de 2013 pola que se confirmaba a regularización fiscal pola que a Administración Tributaria de Galicia procedeu a incrementar a base imponible de impostos de sociedades de varios anos en Gardel S.L., Sociedade Patrimonial de Amancio Ortega. Nos consideramos que estas prácticas fiscais non son unha excepción e, polo tanto, cómpre poñer os recursos necesarios para perseguir estas prácticas. Posteriormente, outras sentencias confirmadas tamén no Tribunal Supremo
Confirmar la liquidación complementaria de la Administración Tributaria de Galicia por el impuesto de patrimonio de Amancio Ortega, de su hija Marta Ortega, correspondientes a los ejercicios 2001, 2002 y 2003. Tal como consta en dita sentencia, se reitero, este es el modus operandi de este tipo de sociedades, tanto Amancio Ortega como Sofía realizaron una serie de operaciones artificiosas de transmisión de participaciones entre distintas sociedades patrimoniales eficaces con finalidad de pagar menos impuestos. A resolución de administración tributaria confirmada por el Tribunal Superior de Justicia de Galicia y por el Tribunal Supremo recientemente, consideraron que Amancio Ortega y a su hija realizaron un trabajo de operaciones entre las dos sociedades para pretender beneficiarse de unas exenciones fiscales en consecuencia pagar menos impuestos. En este caso, o de patrimonio, pero podríamos hablar también no de sucesiones que prácticamente contan las mismas exenciones. Un impuesto personal en directo, cedido a la Comunidad Autónoma de Galicia. Esto no es una interpretación de Alternativa Galega de Esquerra, sino creo que afirmó la Administración Tributaria, recogiendo todo ello en la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Tenemos, por lo tanto, un sistema fiscal donde la imposición aséntase en imposición indirecta, básicamente o IVA, donde en la directa son las rentas de trabajo las mayores contribuyentes proporcionales mediante las ICAPs, las sociedades patrimoniales, el propio conjunto de la normativa impositiva, posibilita o artellamiento entramados en movimientos de capital societario que en muchos casos no tienen otra finalidad que eludir fraudulentamente o pago de impuestos mediante operaciones entre partes vinculadas. Por lo tanto, o que nos decimos que xa que lle compete a área de inspección tributaria da Axencia Tributaria de Galicia no ámbito dos tributos e da súa competencia, a análise e a proposta dos plans de inspección e de control tributario, así como a proposta de medidas e métodos de actuación para a detección e loita contra o fraude fiscal, e mediante resolución de 18 de marzo de 2013 da Dirección da Axencia Tributaria de Galicia aprobanse os criterios xerais do plan xeral de control tributario 2013 e agora no artigo 2 de dito plan precisa o ámbito de actuación do Departamento de Inspección Tributaria está constituído preferentemente por as actuacións inspectoras de comprobación e investigación que revistan especial complexidade tales como as que tivesen por obxecto grandes patrimonios ou grupos económicos. E ante todo eso que nos propoñemos é instar a Xunta ao cumprimento deste plan de control tributario e que se inclúa en un plan específico preferente de inspección dos grandes patrimonios e grupos económicos os efectos, entre outros, de comprobar, investigar e inspeccionar tributariamente a realización de operacións mercantís e transmisións patrimoniais que poidan ter a finalidade fraudulenta de minorar o pago de impostos, en especial o de patrimonio, tamén poderíamos decir, de sucesións. Por lo tanto, en definitiva, o que estamos solicitando da Xunta de Galicia é que pelexe e loite por evitar estas prácticas habituais e rutinarias destas grandes fortunas que despois son moitas veces homenaxeados como grandes benefactores, pero que están facendo é eludir o pago de impostos, evadir impostos cos que están causando pobreza e sufrimento a moita xente. Moitas gracias.